tal, señoras e señores? Chegou o momento da cociña en directo na Televisión de Galicia. Son as 6:36, xa saben que a receita é cousa vosa, da xente que está na casa. E os cociñeiros, normalmente xa os poñemos nós, excepto que vayan de vacacións como fixo Xulio, e ademais, mandou un vídeo. Ah, mira, espera, está aí. Hola, hola. Para. Pois sí, escapéme uns días de vacacións aquí ao sur. Xa. Pero nada, volvo enseguida. Mentres, vai levar Begoña uns amigos que van cociñar no meu sitio. E van a facer de maravilla, tratademos ben. Vale? Nada, volvo enseguida. Cañotas, vou botar de menos a todos, pero sobre todo a ti. Non Chao, mintas. chao. Anda, non mintas, que non é verdade. Non me vas botar de menos porque ademais vin que estás moi ben acompañado da familia. Disfruta das vacacións, pero os cociñeiros, menos mal que os tivo que traer Begoña, porque se é por ti, non ven ninguén. Que pasen, por favor, Begoña e o seu amigo. Un aplauso para eles. Que pasa, rapaz? Vou por aquí. Que tal, como estades? Bruno Pena, señoras e señores, Bruno Pena, da Asociación de Hosteleiros da provincia de Lugo. De cociñeiros. Perdón. Sí. O sea, non ven un calquera aquí. Bueno, se me trouxeron a min, mas será un... Bueno, que tal, como estás? Ben, encantado de estar aquí, Sí? con moitas ganas. Ves con ganas? Con moitísimas ganas. Ves a gañar? Na veña machacala. Atención. Tú que vas? Colócalo como visitante. Escoita, a Mariña, o norte de todo de Galicia, contra o sur de todo de Galicia, contra Berín, Sí. Eu tamén, voulle dar cañita. Vale, bueno, pois imos ver cal é a receita de hoxe, imos ver cal é a receita que nos trae... Despois falaremos, Alberte de Vigo. Hola, boas, que tal? Son Alberte, de Vigo, e vou vos presentar esta receita, unha costela de porco lacada con laranxa, mel e soña. A elaboración é moi sinxela e imos con el. Poñemos a costela nunha bandexa con todos os ingredientes no forno tapado durante 3 horas. Despois deste tempo destapamos, imos lacando a costela e metemos os cogumelos 10 minutiños máis. E xa estaría listo. Bo proveito. Mira. Ole. Que vos parece? Mel de Galicia, mel da nosa, mel da de sempre, mel da de toda a vida. O mel, a ver... Que rico. Que podemos facer con mel este? Por moitas cousas, tanto en dulce como en salado. Se pode traballar, sí. El quería facer unha costela, non? Algo así máis salgado, que, bueno, supoño que dulcificarás con mel. Pero ti que vas facer? Eu vou por libre hoxe. Vou facer o que queira. Falta Xulio, entón asumes o seu papel. Sí, vou a facer algo doce. Sí? Sí, algo doce. Que vas facer? Unha tartaleta de crema de mel con un merengue suizo. Ten moito que ver ca costela. Ten. Ten moito, claramente a costela que quería facer. Claramente, sí. Se comer moito, escreceche a costela. Vale. Bueno, o noso convidado especial de hoxe, Bruno Pena, que vai facer? Eu son un mandado, eu teño que facer a costela. Xa ti vas a gañar. Claro, eu veño a gañar. Entonces el vai facer a costela. Eu veño a facer a costela, veño a gañar, pero se xa empezamos así con trampas, que la fai o que queira. Eu teño que facer o que me obligan mal, Pois como eres o obligado e o mandado, vamos contigo, veña, a cociñar. Ponte, Begoña. Vamos allá. Ponte aí co teu, Bruno. Bueno, contame, veña. Bueno, eu vou facer unha salsa barbacoa á galega, por decirlo así, vale? Vamos a utilizar ceboletas picadas, vamos a utilizar un pouquiño de mostaza, un pouquiño de salsa perrins, tomate natural... Salsa que o? Salsa perrins. Salsa perrins. Sabes o que é iso? Queres que te diga eu? A ver, contame. Son unha enciclopedia, a xente pensa que non, pero son unha enciclopedia de cociña. A salsa perrins é unha salsa de ervas inglesa, moi reducida, polo tanto, é moi concentrada. Correcto ou incorrecto? Correcto. Maravilla. Veña, ponte a Tenemos cociña. un pouquinho de salsa de soya e o ingrediente secreto. Ah, vale, xa sei o que é iso. Xa utilizamos neste Bueno, e programa. me falta o mel, que o deixamos ali. Pero vou por ele. Moi Ponte a ben. cociñar, veña, vou por o Veña, mel. aí lo Veña, vamos. vai dando. Mel, dame mel por rapaz. Anda. A ver. Fai favor. Toma, lévalle un bote tamén, por se dame. acaso. Entón, entendo que lle vas botar primeiro a cebola, non? Para ir facendo. Sí, entendes Vale. ben, cañotes. Vale. De momento é faciliño, quer dicir, é o básico, non? A ver, é unha receta moi sinxela. Sí. Unha receta de andar pola casa. Ajá. O que vamos a facer é que a cebola que sude un pouquiño, que perda ese exceso de auga, e depois vamos a intentar caramelizala con este mel galego. Ah, vale. Utilizas o mel para caramelizala. Claro. Vale. Vamos a poñer un pouquiño de sal para que vaya sudando. Porque o sal fai que... O sal fai deshidrata. Que solte antes, non? Claro. Que se deshidrata. Deshidrata, sí. Sí, é como lle pasa o alcohol ao ser humano, non?
A sal a cebola é como alcohol ao ser humano. Non son de alcohol, igual. Non, nada. Dalle caña aí. Dalle caña. Entón, vale deixar así pochando. Sí. Vamos a facer xusto eso, que perda o exceso de auga, nada máis, vale? Vale. Mentras tanto, que vamos a facer? Mentras tanto, vamos a facer a guarnición, vale? Vale. Neste caso vai ser unha guarnición moi sinxela tamén. Traemos 2 pataquiñas. O que vamos facer é ahuecalas. Ahuecalas? Sí. Pero están crúas ou non? Están crúas, non ves que están... Como crúas? Simplemente lavadiñas, nada É porque máis. as traes crúas de todo, así. É así, é como as da terra, cañotas. Son das apañadas, son das novas. Nós vimos para facelas, e as tenemos xa feitas, mal asunto. Escoita, pero en Lugo tamén son desde terra de pataca ou non? En Lugo tuvemos aí unha temporada que non nos deixaban polo É tema verdad, eso. é verdad que hubo aí Sí, problemas, sí. pero ahora sí. Home, ahora xa somos pataqueiros a tope. É que lle faz a pataca? Bueno, pois o que lle fago a pataca é simplemente nada. Canto queres poñer? Nada, aí está ben, non sei se está ben. Nada, vamos a facer un burato porque vamos a aproveitar a mesma salsiña que estamos facendo para la cara a costela. Vamos a rechear estas patacas unha vez as asemos no forno, vale? As vou asar con pel porque me gusta máis porque aguanta máis a forma e sobre todo perde moito menos esencia da pataca, non? Entón, entendo que lle estás facendo ese buraco para despois metelas no forno Aí. e que se fajan coa salsa que estás facendo aquí. A salsa vamos a poñer ao final. Ah, A ao salsa final. vamos a rechear, vale? Como se fosen unhas patatas bravas que te podes tomar Sí, por sí, aí en calquer sí, lado. sí. Vale, pero vamos a facer coa salsa barbacoa, entonces recheamos as patacas coa salsa barbacoa e vai ser a guarnición da nosa costela. Que che parece? Pareceme, empeza moi ben, Empeza moi ben. Pois veña, valle dando vou xunto a Begoña, a ver. Hola, querida. Mira. Que tal? Eu vou facer unha receita Pero super sinxela. Fixeron chalco, os ovos igual. Non me fixeron nada. É que lle estabas dando, que estabas coitando ali, bam, nin que fora ao polvo, Mira. Para machacalo. Eu sempre dicen, non te podes usar máquina, pois fago a mão. Vale, tens razón. Neste programa non se usa Mira, máquinas. vamos alá. Vale. 6 ovos solo. 6 Vou ovos. facer primeiro o merengue, separei a clara da xema Vale. e podes meter o dedo nesta auga. Mira. Eu? Podes meter, sí. Pero vou non te vai quedar sin queimar, non te queima. Pecado na leche, No, no. Bueno, un pouquiño queima, Isto está a 55 grados, é un merengue suizo que se fai a baño María. Vale? Entonces, que facemos? Vamos batindo pouco a pouco e vamos engadindo os 200 gramos de azúcar. Vale? O sea, que leva bastante azúcar. Leva bastante azúcar para que nos quede así moi brillante, moi esponjoso. Vale. Vale, non se nos desmorona. Sabes que pasa? Que isto non ten nada que ver co que quería facer Alberto. Xa o sei. Vámolo chamar. Veña. A ver que lle parece A ver que que está lle parece. facendo. Que pase, por favor, o convidado, Alberto de Vigo. Un aplauso para él. Que tal, don Alberto? Como estás? Como estás? Todo ben. Alberto que ven de Vigo, e teño que dicir que Alberto viña un pouco de anónimo, pero chiváronme, atención, que vai abrir un restaurante. Aí estamos. Sí ou non? Claro que sí. Sí, o sea que ti dá así. Home, sí. Dale Algo se un pouquiño. Sí, Claro, sí, pois entonces tens que vir, outro día máis tens que vir cociñar ao programa. Cando que irades. Claro. Vamos xunto a Begoña a ver que nos conta. Pois nada, eu vou facer un 12, que a naide lle marca un 12. Home, claro. Por que? Eu vou facer unha tartaleta, que a tartaleta xa a teño preparada. Ah, moi ben. Que pasa? Xa comprei, feita. É que me mirou como, xa teño lista. Sí, xa teño Eu- lista. Vale, moi ben. E nada, estou facendo un merengue de 6 ovos. E nada máis, vamos facer unha crema despois con un pouco de mel. Vámolo rechear, unha crema pastelera de mel. E vámolo a sopletear un poquinho con... Vas usar o suplete ti. Sí, a Pero ver como me sale. Que lle pasa a esta Non muller? está hoxe? Julio, a ver o que O pasa. sea, non siga a receita, Lévame mal, utiliza o volumen, soplete, tío. algo máis. Que queres, manteiga para algo, ti tamén? No. É que, de verdad. Podía ser, Podía ser. Pero non é. Bueno, estás lista, non? Estou, voulle dando, Por sí, veña, pouco a pouco. Vamos ver ao noso convidado especial de hoxe, Alberto, que che explique, por favor, aquí Bruno, que é o que está a facer. Bueno, eu vou facer un pouquiño, unha receta moi... un pouquiño para diante. Unha receita moi similar ao que tinas decías, non? Eu que vou facer unha salsa barbacoa un pouco á galega, por decirlo así. Estou sudando a cebola, a vamos a caramelizar con mel galego e poñemos un pouquiño de mostaza, un pouquiño de salsa de tomate caseira
O que vou facer é iso, que reduzca moito, despois vou a pillar a costela, a vou a vernizar, a metemos ao forno, facemos así para que colla todo o sabor da salsa que estamos facendo. E o que fixen por aquí foi a guarnición, ahora xa as tiño pechadiñas, porque as vamos a facer así pechadiñas. 2 patacas simplemente, que ahuecámolas. Mira o que lle fixo as patacas. Vouches abrirei un segundo, non me mates, Bruno? Bueno. Mira. Fixo un burato. Eso, fixemos un burato. Fixo un burato, fixadevos. E simplemente o que fixemos foi poñerlle sal e aceite de oliva. Moi ben. E agora vamos a meter ao forno porque lles leva un ratín facerse. Cerramos ben a cañotas, que como perdan a esencia. Tempo e temperatura. Pois temos as patacas, vamos a deixar uns 20 minutos máis ou menos e vamos a deixar a uns 180 grados, vale? Que queres neste programa, pavo ou galo? Eu prefiro galo. Pois galo. Aí está. Que sou o galo do Voltas co Prato cando estén feitas. Canto tempo era? Uns 20 minutiños. Mais ou menos a graus? 180. 180, 20 minutiños. Bueno, pois é o momento, Alberti, de que vayas á zona de sufridores e sufras aí un pouquinho mirando para as receitas, vale? Moi ben. Un aplauso para Alberti de Vigo, que está hoxe connosco no Voltas co Prato. Ui, isto que é? Mostaza? Isto é mostaza, sí. Oh, é unha parte. Boa, cheira, arrecende Cheira, moitísimo, Sí. Oh. Xa abre as ventas, notase que é barbacoa. Xa abre aí... Sabes, ábreche as ventiñas. Moi ben, que maravilla. Xa ula vacacións, a churrasco, Sí, a festiña. cheira a días libres. Pois mira, mentre se che vai facendo isto, sabes que vamos facer? Dime. Ver un vídeo, porque neste programa gustanos ver tamén as opinións de Galicia. Perfecto. Queres que lle preguntemos a Galicia? Veña. Vamos a preguntar a Galicia. Galicia, gusta chamel ou non? Dentro vídeo. Bueno, a caña marrón dulce. Ah, sí, claro. Tomo co leite. Pois yogures para algunha filloa. Tostadas máis ben. Almorzo todos os días con unha cullerada grande de mel. Para facer pan, por exemplo, a veces. É moi raro. Filloa, por exemplo. Rebanada frita. No. É que máis se lle bota o mel. Y para endulzar el café también está muy bien. Ou no leite, cando estás acatarrada normalmente. Efectivamente, un pouquinho de limón con mel, un pouco coñá. É o mellor que hai. O mellor antibiótico que hai o mel. En recetas no, con un cociño con mel. Ahora parece que se empeza, pero antes... Pones un plátano en rodajitas con miel en el microondas unos segundos y está buenísimo. Pero moi bo, Compro pero deste da casa, mel da casa. Procuro que sexa de Galicia. Maravilloso. Sí. Ecolóxico certificado. É unha adición. Dicía moi ben aí o rapaz que estaba no vídeo, que hai XP. Temos indicación xeográfica protexida, mel de Galicia, así que comprades a mel, ou mel da casa. Se tedes consumido mel da casa, non sei se xa desparros tampouco, Bruno, como vai a túa salsa? Porque vin que lle botaches... Espera. Botaches un pouco de mel durante o vídeo e agora botoulle o ingrediente secreto que é cola. Cola, un refresco de cola. Sí. Ves un pouco pasado de voltas tamén, Bueno, estou dicindo que a salsa huele a vacacións, a cola, pois... Pois ten razón. Boa, pero sí que cheira a cola, Cheira a cola, sí. Sí. A ver, dalle un saborciño diferente, un saborciño especial. Pero é desto que invade moito o sabor da cola ou non? No, para nada. Dá o toque exacto. Buscamos o que buscamos que invada, neste caso vai ser o dulzor do mel co vinagre que temos por aquí de arroz, logo as folliñas de albahaca que van dar o toque de frescor que necesita. Ah, vale, ao final. E todo isto é para despois utilizar na costela. Home, na costela e nas patacas. E nas patacas. E dormir, ti crees que isto que vai convencer ao noso convidado, Albert? A ver, se somos un pouco listos, esta muller trae as tartaletas compradas. E dixe a receita. Vamos a ver. Ti ves con todo, ti ves ao top. Vamos a ver. Está subido, para ser o primeiro día, cuidado. Sexamos serios. Como ven, mola porque ti ves subido o primeiro día, pero ela, como se levara xa toda a vida aquí, Verdade. Verdad, xa, en plan, son a xefa. Vamos facer un pouco de caso, que está reclamando caso. A ver. Mira, xa te, moi ben. Dale, mira. Veña, dime. Xa teño merengue listo. Mira que boa pinta. Isto non o comprei, Bueno, pois para non haber comprado ainda non o buqueixes. Mira, No, ves? pero moi ben, Escribe, ves como escribe? Mira. O sea, cando queda así... Aí vai. Muller, tampouco facía falta que me mancharas. Por lavadora. Teño, home, Ya pero está. tampouco facía falta. Mira, Ai, Dios, medio litro de de leite. leite. Vas a aromatizar como fai Merchi, non? Exactamente. Ah, pero vale facer ademais exactamente igual que ela, con un pouco de limón Canela, e un pouco de canela e que máis? unha ramiña de vainilla Vainilla
Vou botar así un pouquiño de mandarina. Vale. Sí. É que é unha pasada. Unha crema pasteleira con mel. Mira, é unha pasada cando aromatizades o leite. Porque cheira. Porque cheira ao momento, É botarlle algo e empeza a cheirar xa os aromáticos que lle botades. Entón, en vez de usar azúcar, vamos usar mel. Que me vai deixar aí, Bruno, que lle sobralle un pouco. Non te preocupes. Encima, teño que deixar o mel. Ainda por riba, ves? De poñerse así como se pon ela, que de verdad. Mira, agora botámoslle un pouquiño de mel aquí. Vale. Entón, hai que ser un pouco generosos tamén, Sí. Pues, ala. Que non me acordei de dicirlle á xente da casa, é verdad. Chamade, comentade as receitas, tedes o teléfono do programa, por favor. Como se me puido pasar isto, E ademais imos repartir cartos, Begoña. Claro. Que estamos a golpe de luns, a xente saiu o fin de semana, gastou os cartos, pero nós enchemos os petos de Galicia de novo. Enchemos os petos de Galicia, así que chamade porque imos repartir 50 euros dunha vez e 50 do outro, tedes aí o teléfono da voltas co prato e queremos saber as vosas opinións. Por certo, as receitas onde están? No noso Instagram. Estádelo vendo na tele, tamén. Tedelo na carta da Televisión de Galicia, tamén. E se non, por se fose pouco, no Instagram do Voltas co Plato. Tamén, é verdad. Tamén. Sí. Eu miro por si acaso. Begoña, está fervendo. Vamos allá. Ahora parámolo. E botelle aquí. Temos as 6 xemas. Vale. Leite con aromáticos por aquí. 6 xemas por aquí e o merengue por aquí. O mel témolo aquí. Vale. E aquí botelle uns 30 gramos de maicena. Vale. Vale. Entón, agora botamos a parte líquida nos ovos. Vale. Claro. Vamos a botar así. Claro. É unha crema pasteleira. E non pasa nada que leve os aromáticos, porque o que vamos facer despois é colala. Entonces, non pasa nada. Crema pasteleira con aromáticos e mel. Aí vai. Como estamos? Como vimos esta semana, Home, eu veño ben. Eu? E tú? Eu estou me mareando do gusto, do placer, E agora? Sí, non, en serio. Veña, vamos chamar a Alberto, por favor, que veña o noso convidado de hoxe, que ten que cheirar isto, por favor, Alberto. Ven por aquí, un aplauso para Alberto de Vigo. Vamos, ven por aquí. Mete aí o nariz. Mira. Aí está. Cheira ben. Cheira ben, non? Sí. Hola, A mel. A mel, verdad? A tope. Que rica. Para non facer así unha costela como a ti, a rapaza tamén lle dá. Ahora ten que espesar. Facendo ben, pero... Temos que remexela ben. Sí. Vale. Entón, tens que remexela moito porque espesa. Temos que remexela moito para que non se pegue. Para que non se pegue. É que se nos vaya espesando. Ves que xa empeza a espesar un pouquiño? Sí, xa está como... Aí vai. Xa está... Que che parece, Bruno, Eu creo que tempo que che vai sobrar, porque total é a elaboración que tens que facer. Pues vamos con él. Xa te a ti moi distraído. Vamos con él, que está moi distraído. Bueno, Alberto, pues... espera, Alberto, chanta aí o nariz tamén. Cheira moi ben, Cuidado, Sí. Atención, isto é como unha salsa barbacoa galega, dixo el. Sí. E botache de cola, que levaba ingrediente especial, levaba o mel tamén, levaba mostaza, levaba... Salsa de soya. A túa salsa Perrins especial. A Perrins especial que se llevo de toda a vida, que utilicei centos de veces. Un poquillo de vinagre de arroz. Vinagre de arroz. E tomate. Atención, E albaquiña, falta é verdad. unhas folliñas de albahaca. Atención, Non é pataca minuta, como diría outro. Non. É fundamento. Bueno, pois agora o que facemos coa salsa, neste momento vamos dar uns brochazos a costela para metela no forno e que vai imprenándose deste sabor, metes. Dixeches lorchazos. Brochazos. Eu dixen lorchazos. Vale. Dúas tiras de costela, pero se ten máis tampouco pasa nada, Bueno, Temos aí un público maravilloso que seguro que ten fama a estas horas da tarde. Bueno, eu creo Tedes fame ou non tedes fame? Ves, claro que tenes fame, non van ter fame. Mételle aí 27 costelas, home. Bueno, costelas non hai máis, porque había que facelas. Pero tartaletas que viñan feitas, mira, tú mirad que ten Vou ali. dicir á xente, toca como os cans, un oso por persoa. Na máis, non hai pa máis. É unha tartaleta. Bueno, o que facemos é salala máis tarde, vale? Vale. Entón, salgámola despois. Si, salgo aí despois, porque senón o que falábamos antes, deshidrata moito. Espera, teño que pedir paz ao público porque se está alterando o público, Perdonade, non temos costela para todos, vale? Non hai para todos. Eu tampouco, solidarízome, tampouco vou comer. Vamos meter no forno iso, non? Eso, metemos no forno iso. Veña. Tempo, temperatura. Déxeme pasar, por favor, Alberto. Tempo, temperatura disto. Vamos a deixar uns 15 minutos á mesma temperatura que tiñamos as patacas, vale? Perfecto. 15 minutos a 180 grados, 15 minutos. A 180 grados deixamos as coitelas, vale? As costelas. As costelas.
Veña, Alberto, vamos xunta Begoña a ver como que remate este despois Pois xa. mira, eu estou aquí. Xa che deixo sentar. Bota para diante. Voulle poñer un papel film para que non me colla a costra. Para que non che colla a costa. Sí, xa a fixen e agora vai reposar. Claro, esa é a crema pasteleira. Vale, a E crema agora pasteleira agora está Queres que faga reposando. Fai maxia, si queres. Pero Da tele. que máis teño que facer? Mas isto, mira, eu non o meto a nevera, vale, porque vou usar agora. Vale. Entonces, que fago? Deixo reposar así un ratiño. Un ratiño canto é? Hasta que se me poña morno. Un ratiño Sobre canto é? 30 minutos, unha hora. Vale, 30 minutos non temos. Entonces, vouche facer así. Sí. Vouche facer así. Vale. Vale. E vais ir enfriando, vale? Moi bien. Ti non te preocupes. Non me preocupo. Vale, Alberto, vouche pedir que te sentes por última vez e despois xa vas probar, vale? Alberto de Vigo, xe non voltas co prato, un aplauso para él. Bueno, mientras tanto, vamos a contar a Galicia 4 apuntes sobre o mel, porque a apicultura, dun xeito organizado, máis ou menos como agora, xa foi cousa dos romanos, pero dende moito antes interesábanos esta maravillosa sustancia. De feito, hai pinturas rupestres de hai máis de 6.000 anos que mostran como íamos roubar, digamos así, mel silvestre dos seus pequenos agochos xa daquela, igual que fixeron os osos toda a vida. Xusto por iso, en Galicia temos as albarizas, esas construcións de pedra que protexen, aínda hoxe en día, as colmeas de osos e bicherías varias. Aquí temos ampla experiencia neste tema e dende sempre temos unha importante tradición apícola. Non falta variedade, non pensedes, ni moito menos. Temos meles de castiñeiro, silva, eucalipto, queiroga, todo depende da zona pola que anden as abellas de paseo. Por iso, temos claras e temos tamén escuras, e con todo tipo de fantásticos matices. Por certo, sempre que poidades, mercade mel de Galicia. Lembrade que temos esa IXP, Indicación Xeográfica Protexida. E se queredes festa, tomade nota, que son moitas. Este 17 de outubro en Narón, e xa despois en novembro, pois toda esta recua. Oleiros, Ortigueira, Muras e Vilagarcía. E seguro que me esquecín de algunha, non mo tomedes en conta, por favor, vale, que quedan moitísimas polo camiño. Begoña, vamos alá. Vamos alá. Vamos alá. Mira, estou rellecheando os mangas xa. Ai, tes as Mira, mangas xa. está facilísimo. Media hora deixaches repousar. Aí recordemos. está, mira. Hola. A crema de mel. Xa debos na tartaleta. Hola. Mira, que rica. Cheira ya. Ah, sí. Por que me dis un? Xa o dis ti. Porque xa me sabe ben. Xa o dis ti. Non Xa me teño sabe nin que ben. dicir el, xa o di el. Hola. Algúnha me cae. A ver, queres que faja? A ver, espera. Veña, a ver. Ah, que sí. Espectacular. No, sí que... Super Podes fáciles. botar un pouquiño? Sí, botoche un pouco. Para. Mira, tes unha festa, tes algo, está facilísimo. 6 huevos, un pouco de mel e un pouquiño de tempo. Nada máis. Está buísimo, E os moldes podes comprar, como Riquísimo. fixen eu. Estaba na festa do marisco e dixen, bueno... No grave? Sí. Vou parar a comprar unhas tartaletas. Por si acaso. Ou a voltas co prato. Por si acaso me fan falta. Moi ben. Vale, pois quero ver como remates unha aí. Agora vou rematar unha. Hola. Pero mira, isto é o mar guai. A ver se me vai a min o lume, Oh! Ves que bonita? Oh! Agora mola máis, Mira que chula, mira Bruno, Mira que chula queda, ou non? Como quedaste? Pois esta, pa min. Esta pa min. Rápida, vale, vouche deixar fácil. Vouche deixar, vale, para que teñes aí. Veña. E despois Mira, vamos con outra. Veña, préndelle o lume aí. Buah! Mira. 2 minutos. É que se fai rapidísimo. Mira, bonito, rico, con mel de Galicia. Sabes que parecen as nubes de gominolas? De gominolas, sí. Queimanse así, sí. Sí, mira que bonitas. Bueno, ti moi ben, imos ver que é o que fai, Bruno. Moi bien, aí vai. O jalo de Bruno, vamos de abrir o forno. Veña, o jalo de Bruno. Bruno, abre o forno. Bueno, pois o temos, Canto tempo estivo? A costela estivo... 15 minutiños. 15-20 minutiños a 180 grados. Pero as patacas leva... E as patacas levan un pouquiño máis. Un pouquiño máis. Canto levan as patacas? Pois 5-7 minutiños máis que a costela. Perfecto. Moitas gracias. Fechamos isto. Vamos ver eso. Mira, fixadevos que costela. Fixadevos isto. Íame caer a baba. Pero quedaría moi mal que me caíse en riba da costela. Entón fixen así... E volvín a meter para dentro. Bueno, pois vamos a emplatar loguiños, che parece? Sí, empratamos que nos queda pouco programa. Moi ben. Vamos a facer unha racionciña completa. Vale. Bueno, mira, xa que estou aquí contigo, vamos a intentar repartir cartos, vale? Que che parece? Vamos a facer a pregunta á xente que está na casa, vale? Veña, pregunta por 50 euros. Quen fixo a costela co mel?
cal dos dous cociñeiros fixo costela con mel? Fixen eu. Como? Bruno. Bruno? Claro. Ti eras Bruno, non? Sí. De apelido? Pena. Bruno que? Pena. 50 euros en xogo. Poden comezar a chamar ao 664-483-419. Alberti, por favor. Ven que chegou un momento de que probes a costela e tamén as tartaletas de Begoña. Vente comigo, por favor. Deixamos aí empretando a Bruno. Ponte aquí, por favor. Aquí este é o sitio de probar. O sitio de probar. Pero, Begoña, ti fixaches para todo ao público. Home, claro. Fixaches para todo ao público. Aí vai. Pon aí, veña. Vamos alá. Mi madriña, que nervios, que tensión, eh? Que nervios, que tensión. Ai. Como vas, Bruno? Vas ben? Eu vou ben. Perfecto. Pois veña. Vai... No, claro, é que ten que comezar polo teu, Bruno. Tens que traernos o teu prato, porque, madre mía, eh? Bueno, pois agora mesmo. Dúas recetas con mel galego, señoras e señores. Por un lado temos esas costelas que fixo Bruno, que está traendo aquí con esas patacas recheas desa salsa barbacoa. Ponte por aquí, Begoña. E por outro lado temos as tartaletas. Alberti, tens que probar. Vai probando, veña. Vai dando, tens que ir probando as dúas, vale? E imos repartir cartiñas mentras tanto. Vamos a ver quen está do outro lado do fío telefónico. Hola, que tal? Boa tarde. Luisa. Hola. Que tal? Como estás? Moi ben, mirando para vosotros. Estás ben? Sí. Sí. Pois a ver, Luisa, contame, por 50 euros, vouche dar 50 euros, eh? Quen fixo as costelas con mel? Bruno. Moi ben, 50 euros que van a ser, madre. E teño unha pinta... Luisa. Dime. Un bico gigantesco, mandamos choro aos 50 euros, vale? Igualmente, gracias. Veña, un bico enorme. Chao, chao, chao. Ai, Dios, vamos alá. Bruno, mamau. No, a outra mão, a outra mão. Aí está. Alberti de Vigo. Tes diante de ti dúas recetas, unha máis doce que a outra. Quen gaña o a voltas co prato deste luns? É difícil, as dúas están boas, pero... Teñome que quedar coa costela. Bruno Pena! Chegar a encher! Bruno Pena gaña o voltas co prato deste luns. Parabéns, Bruno. Alberti, moitísimas grazas, por acompañarnos. Paráchelo ben? Moi ben. Sí, pois un placer. Nos marchamos, señoras, señores. Quedan agora coa Hora Galega. Un bico. Ata mañá.